Máis de hora e media dedicaron os concelleiros de Boiro a debater a proposta para dedicar unha rúa ao fundador do grupo empresarial Gealsa, Jesús Alonso. A iniciativa que finalmente saiu adiante cos votos a favor de PP, PSOE e Ciudadanos e en contra de Boiro Novo, Ceboiro e BNG, xurdiu a petición de 19 colectivos socioculturais e deportivos que pretenden recoñecer así o apoio do empresario ao tecido asociativo do municipio. Neste punto, as formacións que votaron en contra recoñeceron o labor de Alonso tanto no eido social como no empresarial, como xerador de emprego no municipio. Sen embargo, non teñen a mesma opinión sobre a súa traxectoria política, polo que rexeitaron a proposta. Aquí estamos juzgando, eu juzgo un político, eu estou juzgando a un empresario. Porque senón tendría que dicir que cando colleron Al Capone, dicía, joder, cantas familias deixou colgadas. Boiro Novo propuxo unha emenda para cambiar a denominación proposta que foi secundada polo BNG. Que en lugar de que sea homenaxeado ou adicado o nombre a unha persona individual, sexa asignada esa rúa como a industria conserveira. E como non recollemos esa emenda e aceptámola porque vai moito no noso ideario e no noso argumentario que tiñamos para explicar aquí hoxe. O voceiro de Ciudadanos aludiu precisamente o peso de Gealsa na dinámica socioeconómica de Boiro para apoiar a iniciativa, mentres que o PSOE entende que debe terse en conta a sensibilidade deste preto de 20 colectivos que respaldan a proposta. Nos parece un recoñecemento de xusticia porque ademais desa circunstancia de que é unha empresa que aporta riqueza, aporta emprego. Os partidos políticos que tanta defensa fan da participación cidadán na vida política municipal, que pretendían facer se gobernaran? Non sei se o que lle están pedindo ao Partido Socialista que colla esta solicitude e a meta nun caixón. O PP foi aínda máis alá explicando que este non é o único recoñecemento que merecería Jesús Alonso. Vale a pena o merece luchar por este home e dedicarlle unha calle e que sexa fillo predilecto e moito máis. E poñelle unha estatua aí no medio de Boiro, no medio da plaza. Eso é o que merece. Durante o pleno aprobáronse tamén os proxectos a incluir no post da Deputación para 2020.